teño unha amiga que leva dúas semanas má psicolóxicamente porque non sabe dicir engatusar en galego. Por favor, ilumínanos. Efectivamente, engatusar non vale en galego. Que che parece engaiolar? Ou enfeitizar? Ou seducir, arrebatar, encantar... Calquera deses vale, pero non engatusar. E dille a túa amiga que tranquila, que cousas peores se viron.